benvidos a este acto do BNG, onde queremos conmemorar o Día das Letras Galegas e tamén facer unha lembranza de Rosalía de Castro, que xa que se cumpre o 150 aniversario de Cantares Galegos. E este ano estamos especialmente orgullosos porque temos con nós tres poetas, dúas delas veciñas de aquí do noso concello, da Conceira, aos que lle agradecemos moito que a súa presencia neste acto. Eu pasarei a presentalos e despois Sandra Carballo, a nosa responsable local, fará unhas preguntas. Tamén vamos a ver uns videopoemas. Primeiro temos a Alexandre Iso Moreira, naceu en Vigo, en 1978, foi licenciado en Filoloxía Hispánica e en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo, e durante anos colaborou na revista Esparta Rei, Xirxe, Fencorro de Xallas e Máis que Palabras. Tamén outros proxectos culturais, mentres escribía para si mesmo. Publicou algún poema relato nas revistas ata 2012 e cando participa na publicación de 18, unha antoloxía da poesía galego-portuguesa. A publicación deste libro é impulsada polo Grupo de Acción Poética Penúltimo Acto. E tamén en 2013, na colectánea poética 12 loucuras, louvor os sorrisos. Actualmente forma parte da Xunta Directiva da Asociación Cultural O Castro, colabora co colectivo artístico Trisquelán e mantén un blog personal de carácter misceláneo. A nosa seguinte invitada é Cruz Martínez Vilas, nacida na Renteira, en 1960, é poeta desde moi pequena e membro tamén de Penúltimo Acto, Acción Poética. Organizou varios festivais, entre eles o Festival Popular Hostia da Renteira nos anos 1995, 96 e 97. Tamén o Festival Uso Galaico nos 90 en Vigo, encontros no sétimo andar, no Café UF, e o Círculo Poético Aberto dende 2010, tamén no Café UF, Negra Sombra. Ten varios premios literarios, primeiro premio no certame de poesía en lingua galega, Rosalía de Castro, o poemario Amante tocada pola antropofaxia. Tamén no mesmo certame de poesía, Rosalía de Castro, o poemario Contemplo o proceso inevitable de despedida, celebrado en Barcelona. Tamén ten outros premios, como o certame de Terras de Chamoso, de Feliciano Rolán, o terceiro certame de poesía Mulleres do Noso Tempo, certame literario do Concello de Ames, certame literario de poesía e relato curto Xosé Neira Vilas, e tamén unha mención de honra no concurso internacional de cuento breve e poesía homenaje a Manuel Curros Enríquez, celebrado en Buenos Aires, na Argentina. Colaborou en libros colectivos como o primeiro premio Trevede de poesía, Brisas Poéticas Modernas, Festival de Poesía Baixo Miño, A Porta Verde do Sétimo Andar, Festival de Poesía no Condado, Premios Terras de Chamoso, Acción Poética, Mulleres entre Poesía e Luita, no 18, falamos antes, certame literario do Concello de Ames, Encontros Mar, colectánea de poesía, e tamén colabora en revistas como Animal número 13, Ollo Público, e, tamén ten publicado no Penúltimo Ano. E a nosa seguinte invitada, Rosa Martínez Vila, tamén nacida na Renteira, membro tamén de Penúltimo Acto, Acción Poética, é gañadora do terceiro premio de narrativa Manolo Lado, no 2002, terceiro premio de poesía Feliciano Rolán, ten varias publicacións virtuais, Mandar 21, Biblioteca Virtual Galega, Incomunidade, Antoloxía, etc. Ten participado tamén en varios festivais de poesía, como o Bosque da Renteira, Baixo Miño, Poetas na Rúa, Dos Festivais, etc. Tamén é organizadora de eventos, como Encontros no Sétimo Andar, no 2009, e Círculo Poético Aberto, dentro do 2010. Tamén ten varias publicacións en Penúltimo Acto e libros colectivos como A Porta Verde do Sétimo Andar, Acción Poética do Penúltimo Acto no 2010, Mulleres entre Poesía e Luita, e máis do 18, que falábamos. Tamén Encontros do Mar, colectánea poética, 12 loucuras, louvor os sorrisos. Colabora tamén con proxectos culturais, como Galiza en Loita, Asociación Cultural O Castro, de Vigo e Trisquelán. Vou agradecer moito que estén aquí. Ahora nos van a poñer uns videopoemas e despois, faremos aí máis preguntas. Moitas grazas. Ante todo, agradecerte ao BNG de Leis este convite. Gracias por convidarnos e para nos un placer estar aquí. Boa tarde a todos e a todas.
agradecemos que estedes aquí con nós. Bom, eu son a encargada de clarificar un pouco máis... Desculpa. De clarificar un pouco máis aquí o traballo das poetisas e do poeta. Bom, eu tamén quero agradecer de que estesamos aquí con nós. Ainda que Celso non este aquí, agradecerle a él que nos puxera en contacto con elas, porque nós non as coñecíamos personalmente, Celso tampouco, pero bueno, mantiña en contacto con elas a través de internet. E tamén agradecerles que haxa xente que neste momento no que estamos vivindo agora se empeñe en seguir creando en expresar o que sinte, a través da poesía ou das diferentes artes. Que a creatividade é algo necesario en todos os ámbitos, bueno, penso que é unha arma cargada de futuro. Que con isto xa, pois, vou a pasar a facerle, pois, unhas preguntas para entender, para ter unhas claves do que é o seu traballo. Entón, pois, a primeira pregunta é como foi o vosso primeiro contacto coa poesía, cando descubristedes que a poesía era un medio de expresión para vos. Se fago moitas preguntas, podedes pararme e ir buscando os pensares. No caso de Rosa e Cruz, por nacer en Meis, na Armenteira, como influiu este feito, que fixo na vosa expresión poética? Non ides contestando probabilidades? Ben, o meu primeiro contacto coa poesía foi un xeito casual, dende moi nova, dende moi nena. O feito de ser veciña de Armenteira, pois non sei ata que punto puido influir, posiblemente, o mellor pola tranquilidade da terra, da paisaxe, é posible, pero tampouco estou moi segura disso. A parte, pois, bueno, tampouco teño antecedentes de poetas, da familia que escribira, vamos, que non estou moi segura como foi que naceu a poesía a mí. Simplemente un bo día me puxe a escribir nun papel e gustoume esa... Para mí converteuse nunha especie de enganche, non sei, entón, non sabría decir como empezou, pero sí que dende sempre. Sí, bueno. Ben, no meu caso, a poesía florou na adolescencia, como me pasa a case todo o mundo que empeza a escribir. Fixos unha necesidade vital porque necesitaba expresarme. O meu eu interno necesitaba expresarse de alguma maneira e entón saiu o que é a escrita. Supoño que é o máis fácil, quizáis, non sei. E o descubrimento? Pois o descubrimento da expresión poética foi unha busca persoal de autocoñecemento. Para mí foi iso. Ata lembro-me unha vez, mi irmán me engasallou un libro de filosofía, entón, lembro-me ler ese libro de filosofía, quizás foi esa busca de autocoñecemento e o sentido da vida e demais, todo iso metafísico, non? E empezou aí a vida disso. E o da aldea, vamos a ver, o da Armenteira, non estou moi segura, pero pode ser que o espazo este... pero é que é difícil a veces explicar. O espazo temporal dunha aldea é moi diferente que o de unha cidade. Pode ser que o contacto coa natureza, pode ser, non o sei, quizáis nacer nun sitio ou outro non ten nada que ver, pero pode ser que iso de nacer nunha aldea e estar en contacto coa natureza, e a natureza é moitísimo máis real nunha aldea que nunha cidade, e o contacto máis directo, moitísimo máis real. Iso pode ser que influíse de forma inconsciente na miña forma de expresión poética, pero tampouco podo asegurar, é unha divagación que teño, pero ben, é iso.
Ben, non lembro cando teño o primeiro contacto coa poesía. Eu supoño que foi no colexio. Teño lembranzas de varios profesores, bueno, de un profesor de galego e de unha profesora de galego que creo que me marcaron de alguna experiencia, pero é deducción, non podría dicir de forma fidedigna. De todas formas, eu creo que e ainda que non son ainda que a pregunta non era para mí, o espacio onde te creas sí que influe moito na configuración da tua personalidade. Eu, sendo de Vigo, teño que dicir que son de barrio e a realidade do barrio é unha realidade dura e agora se me digo normalmente, un dos meus primeiros poemas que teño, bueno, eu teño ainda un conjunto de poemas da adolescencia feitos con máquina de escribir de moito tempo, e un dos meus primeiros poemas está inspirado nunha pintada dun edificio de ruído abandonado nun parque de Teres, que é onde son eu. Entón, eu supoño que a parte da poesía culta eu teño influencia de outros ámbitos, de outros elementos que están aí e que pola temática do que estou escribindo agora ou de cousas que escribín sí que influen. Pois unha pintada nunha parede que a súa vez era unha letra psicodélica dos 70 que logo escolhi, que estaba escrita con un rotulado, con un marcador nunha parede dun chiringuito de ruido. Bueno, se queres meter baza ou fazer alguna pregunta, tedes toda a liberdade para, bueno, si están de acordo para preguntar. Sí, por suposto. Sí, mira, perdón, a mí sí me gustaría saber, agora a produción vosa actual está centrada cando vos juntades no vosso colectivo ou seguides íntimamente facendo na casa ou a vosa poesía? A forma de crear, de forma individual, cada un ten o seu estilo, a súa forma de expresar. A veces nos juntamos en cousas concretas. Presentademos, comentades, transmitides digamos, o que estás a facer, como é ese enganche que tendes aí, a asociación, ou que sea? Que se pode decir? Ben, a creación en realidade individual, pero ás veces nos juntamos, que dicía mi irmán, para cosas concretas, por exemplo, o ciclo poético aberto, dicir que, bueno, o penúltimo ato somos, bueno, empezamos o Rosa Meseu, que temos aquí a Lisandra que tamén colabora, entón, pois, facemos un acto en Vigo, nun local que se chama UF, e ali, pois, ás veces, nos juntamos e facemos incluso un cadáver exquisito, que é xuntarnos entre todos e facer un poema. Xa temos un para preparar. Pero, por demais, pois, cada un ten a súa forma de escribir e faino de forma individual, o sea, na súa contorna, no seu espazo. Non sei se lleve con isto. Sí, a ver, chócame moito que todos esos videopoemas que agora que sí. Entón, bueno, pensaba que era máis intimista de escoller un papel en branco e a partir de aí, pues, bueno, tamén desenrola as vivencias ou, bueno, pues eso, a afectividade. Chócame moito isto que ata agora compartistedes, pues, a mesma técnica, digamos, de vídeo poema. É que o vídeo é máis novo. O vídeo é máis novo, sí. Empezamos no 2010. Por aí, en 2009, empezamos con ese vídeo que puxemos que das dúas. Aí foi cando empezamos con esa experiencia do vídeo. E logo, pois, individualmente, ela e eu, pois, facemos os nosos vídeos. O sea, expresamos a nosa creatividade a través da videopoesía. Alexandre... Sí, a ver, no caso deste vídeo, en realidad non é un vídeo, é unha asociación de fotografías con a música. Que a idea de facer foi de Rosa, seleccionei entre as miñas fotos que estaban con as miñas teimas, non? Unha das últimas teimas son as vindastres e a cidade. A música foi seleccionada e a producción foi inversa, entón foi
axuar. De todas formas, eu rezo, e isto ao principio non era así, non? Pero creo que levamos, non sei, 2, 3 anos facendo cousas por separado, que logo juntamos, que agora xa nos empezan a ser algo moi parecido, non? Como se estivéramos formando o que se chama, non? Un grupo literario, non? Así, pero non é buscado, non? Era o que xa. Podes que sexa unha conexión xa de coñecernos no tempo e entón quizás iso tamén inflúa. Que conscientemente ás veces... Non temos un manifesto que... En o grupo hai máis compañeiros, outros máis. No penúltimo ano, por fin. No penúltimo, como colectivos, a ver, somos dúas persoas. Que pasa? Que despois colaboracións hai moitas. E a xente... de Galiza... E a xente xa chega mensualmente ao círculo a recitar e a expresar a súa creatividade e o que ele fai, o mellor toca, o mellor recita, o mellor... Cada un máis ou menos como se expresa, o que crea. E iso xa é individual, eles xa chegan a un espazo que está feito para expresarse. Pero non é que se xa no último acto. Van a un sitio que se chama Círculo Poético Aberto, non? Un espazo creado de alguma maneira para poderse expresar un acto. Nos estamos amigos e demais. O local chamase UF, onde... É un local que leva máis de 30 anos aberto. E por onde queda? Todo máis, non? Por onde? É toda unha institución na cidade de Vigo. É xa todo o concello. Hai unha rima ali que se marca do procede e vai baixando, pois é outra vez. Leva moitos anos. Ademais, o escenario ten un nome moi bonito que é Negra Sombra, poético, salía, entón, pois, eso tamén te chama. E tendes página web e solamente blogs? Temos blogs, sí. Temos un blog de penúltimo ato, non sei se haberá por evitar xetas. Sí, pero... Vale, despois. E logo, pois, os nosos blogs persoais, Rosa Meseu tamén temos outro blog que é Galiza en Loita. Despois está o blog Trisquelar, que estamos con outro compañero aí, Xosé Orís. É colaborador de pasado. Trisquelar é de fotografía, sobre todo. Mas ven de imaxe, todo imaxe, fotografía. E non sei se me esquezo de alguna escriba, non? Non. Agora non me lo conto. Bueno, a Asociación Ocasta. Aí tamén estamos. Esa é unha asociación cultural. Cultural de Vigo, que montamos aí 2 anos. 3 anos. 3 anos. E iso coincidimos. Foi realmente onde coincidimos eu con Rosa e con Cruz e alguna xente, bueno, un grupo de xente. Pero aí foi cando empezamos a... Empecé eu a enganchar con ela. Bueno, vos a pedir que expliques o que é o cadáver exquisito. Sí. A xente do mundo artístico se sabe. Millor ti que... Vale, o cadáver exquisito é un poema feito de forma colectiva e anónima. Hai varias técnicas de facelo. A máis básica é collemos unha folla de papel e unha persoa escribe 2 liñas. Dobra o papel tapando a primeira e lle pasa esa folla a unha segunda persoa que escribe outras 2 liñas inspirándose na segunda, que o dobra a súa vez deixando só unha liña, e así sucesivamente, e poden facerse un número de veces que se caen, e de aí sai un poema colectivo. Tamén se pode facer con debuxo, con pintura, con... Sí, debuxo, escritura... Pintura e escritura, fundamentalmente. Non é inventar non, xa inventamos as raíces, así que xa será algo De unha forma moi divertida. Sí, moi divertida, a verdade que sí. É unha forma de facer amigos tamén, neste tempo. Inda que esta pregunta non deberíamos ter que facela, vendo como estivo está a situación do galego a nivel social, e no caso que a vos os atinxe a creación poética, cada vez hai máis editoriais que publican en galego pechadas, xornais, revistas, porque optastes pola lingua galega nas vosas creacións? Ben, eu viví unha situación dura, porque eu fui educada nos principios en castelán, como creo que a maioría. Entón, pois, ben, nos meus comezos
foron en castelán, pero logo, a partir de 17 anos, máis ou menos, 18, pois animada por un amigo nese momento, pois empecé en galego, de forma autodidacta, porque eu sempre falei en galego, pero claro, a hora de escribir, pois, topábame con atrancos. E, bueno, pois, lendo outros autores, condicionarios, pois aí empezou a miña trayectoria en galego, e dende aquela, pois, ata agora, sempre en galego, porque é o meu idioma, realmente. Eso sería... Agora só me escribo en galego. Antes é igual, antes eu escribo en galego. Bueno, a veces tamén jugo acordos ortográfico, Bueno, despois hai... Eso xa hai outra pregunta. Ben, por que a lingua galega? Porque vai sendo a esencia que me identifica xa como galega, porque son galega por raza do idioma, e se está copiado a outra persoa, pero ten toda a razón do mundo aquí castelán. Escribir en galego xa non somente é un compromiso, tamén un sentimento. Empecé escribindo en galego porque me sentía cómoda escribindo en galego, pero agora xa se fixo un compromiso, quizá iso. Se pode dicir que empezou así, porque por sentimento é ao final compromiso. E non sabía que vais dicir vos disto. Tócache. Bueno, é outra confesión. Cando me pasaron a correr as preguntas, eu estive pensando como responder a esta. E chegou unha inspiración, non? O que pasa que onte na manifestación Carlos Callón pisoume a resposta. Entón, con moito cariño a Carlos, entón. É unha cita de Vidal Morano, que non me adento a preguntarme por que escribo en galego, sucede e basta, non? Bueno, estou dicindo así, podría quedar ben, pero agora vou meter a pata un pouco. Eu son o que se pode chamar unha especie de neofalante raro. A min educaronme en español os meus pais nun ambiente galegofalante. Fun español falante ata os 18 anos que foi cando cheguei, bueno, semi-español falante, non? Porque misturaba as dúas linguas ata os 18 anos en función dos ámbitos ata que cheguei a filoloxía hispánica e aí me fixen galego falante 100%. Porque son un terco, iso, a verdade non teño. Eu creo que veme de familia. Por que escribo en galego? Pois porque os meus referentes culturais veñen en galego. Entón é unha forma... Eu empecé imitando, escribindo e imitando. Teño... Iso, a primeira referencia... Eu teño outras referencias culturais na hora de escribir poesía. Unha é a poesía galega do século XX, Méndez Ferrín e Manuel Antonio, outra é a poesía medieval galega, e outra é a poesía homérica, a grega clásica. A maior parte dos meus referentes culturais en poesía son galegos, entón é moi complicado tentar escribir noutra lingua. Unha vez escribo un poema en inglés, me saiu relativamente ben. Pero non me sairía escribir en español, non me sairía. De feito, cando estaba no instituto e traducíamos a Homero, eu o traducía para galego. Tendo un profesor de historia, non? E quedaba bastante chulo. Aparte non podía, porque o primeiro día un dos primeiros días de clase de copiar dunha traducción, entón decidí facer un galego para que non pudiera esa opción de logo, bueno, te parece un pouco raro, logo nos quedamos de ben. Tenía os principios dos referentes, pero bueno, despois xa... No, esa é a próxima pregunta. Esa sabía todo. Sí, un pouco... Bueno, a próxima pregunta é se tiveses que falar de influencias ou referentes a hora de facer as vossas creacións, que como obxecto, como lugar ou a quen nos poderíades nomear e por qué? Ben, como dixen antes, pois eu serví un pouco da literatura en galego para poder escribir en galego, ata que despois máis tarde decidí estudar en galego na Escola de Oficial de Idiomas, pero bueno, hasta ese momento pois eu utilicei os libros, un deles, pois, por exemplo, Manuel Antonio, Rosalía de Castro,
juvenil, pero sí, os autores galegos, todos, a grande maioría deles, por recordo agora mesmo así, ¿no? Quizá esos máis... Sí, Manuel Antonio, que foi quizás o primeiro libro que comprei para poder empezar a escribir en galego, foi de 4 a 4, e logo, pois, eso, Rosalía, José Emilio, Carlos Enrique, ese foi os meus referentes. Sí. Agora toca máis. É pouco difícil, eu non sabría dicir exactamente, porque é moi diverso. Si voi desde Rosalía de Castro a Miguel Hernández, Manuel Antonio, Pablo Neruda, é que fui lendo un pouquinho de todo, foi moito de ler. E Celso Emilio, me encanta Celso Emilio, fantástico. Jalil Gibran Jalil, por influencia aquí tamén de Cruz, influencia dela, e a miña irmá tamén, porque ela aprendi moito tamén. Foi unha das miñas referentes tamén a poesía, e que é complicado entre a miña irmá e todos estes poetas que hai polo mundo, hai moitísimos e moi bons, e galegos temos unha sortaza, porque na poesía galega eu creo que, non sei, aquí Filo come pode corrixir, pero todos somos os millores. Galiza en poesía é impresionante, desde Celso Emilio, por José Enrique, temos na poesía temos unha sorte inmensa. E non sei que coñecidas de ti, que eso que entendes, pero eu, xa digo, foi moi variada, moito, procurei ler o máximo posible, e daí me veñan referencias, Aragón, que é un filósofo tamén, me pode ser, a veces a filosofía tamén me axuda, así a barrenar un pouco, e sobre todo a barrenar, encanta, tamén iso ler algo de filosofía tamén me axuda, pero vamos, é que é moito moi diverso, moi disparo, non sabía dicir, pero máis ou menos que te expliquei algo. Sí. Xa dixen 3 elementos que me influenciaron. A ver, por cuestións profesionais tiven que ler moitas cosas de todo tipo, pero logo hai influencias que non se suele dicir que son menos cultas, pero que sí que están aí, non? A música, por exemplo. A miña última influencia en música é Rammstein, que teñen unhas letras impresionantes. Teño que ler, bueno, teño que escoitar as desenladas, non? Pero son letras impresionantes, moi poéticas. As artes, a propia estrutura da paisaxe, a propia cidade, non? Eso tamén me influe, non? E hai, pois non sei, moitas influencias, moitas cousas que poden ser motivo de inspiración, o blues, o jazz, en efecto, eso son cousas que son vivencias que vas acumulando e se quedan aí, van aí nun varadero de exiliado, como a galego, se quedan aí e están aí, e funcionan aí, e cando escribes, en la que non te decatas están aí, pero o principal elemento para min é a poesía américa, que é bastante pouco habitual, pero é algo que me quedou moi clavado hai moito tempo, e hai elementos que se repeten en poemas de diferente tipo e de diferente tono e de diferente temática que se repeten. E logo o cine, importantísimo. O cine, que sería sin as películas, sin a televisión, e sin internet. Sin internet, sobre todo. Sí, moitas veces a xente ten como a idea de que a creatividade só ven de referentes, non? De referentes do que ti faz, pero non, creo que a cousa pode ser de investigación, non?